Se circulan pola estrada nacional que une Pontevedra e Ourense, verán dous novos radares á altura do concello de Cerdedo Cotobade. É unha zona de moitos accidentes, algúns tan tráxicos como o do autobús que deixou 7 mortos en 2023. Alcaldes e veciños levan anos reclamando solucións, pero polo momento os novos radares non están multando. Primeiro dos radares se fixo e vémolo na marxe dereita da estrada sentido Pontevedra na parroquia de Tenorio, preto dunha curva e totalmente visible. Está ben, porque tamén os condutores miramos tamén un pouco pola velocidade para que non nos sancionen. Se continuamos conducindo por esta estrada en dirección a Ourense, atopamos o segundo, un radar de tramos situado á entrada do núcleo urbano de Cerdedo. Porque aquí pola población, polo pueblo, ten que baixar despacio, non ten que baixar aí, está a 50, pois va, 50 está. Ambos dispositivos tratan de controlar o exceso de velocidade na Nacional 541, unha estrada polémica pola acumulación de sinistros durante os últimos anos. Un dos máis sonados, o do autobús que deixou 7 falecidos ao precipitarse polo viaducto de Pedre na noite boa do 2023. Un suceso que reavivou as reclamacións de melloras urxentes na estrada. Non me parece a solución para evitar tantos accidentes. Renovar o asfalto, mellorar a seguridade vial. Que lo primero que había que hacer es la ampliación de la carretera. Eso es lo primero. Sí, tienen que arreglar las carreteras, que las carreteras no están muy bien, aunque vayas despacio. A DST informará nos próximos días da data en que entrarán en funcionamento os dous dispositivos. Logo haberá un mes de proba no que os usuarios que excedan os límites establecidos recibirán unha carta informativa sen sanción.